Xente, ahora outra vez, mirad, estamos aí preparando unhas paliñas, estamos tal, temos aquí a grúa parada por vento, e agora o máis guai, mirad, acabo de collelo, non sei, mira, mira pequeniña, mira, mira, mira que bonita, mirad, algo, non te vayas para debaixo do pala, tipo, vou te coller un sapo iólico. Ou unha rana iólica, pero un sapo, mira, mira que bonito. Aí o teño. Mirad. Cousa máis bonita. É un bebé sapo. Vou te agarrar. Ven, anda, ven. Ven. Mirad. Hola. Hola, hola, caracola. Que cousiña máis bonita. Un bebé sapo. Vámoslo salvar antes de que quede debaixo dunha pala ou antes de que alguén o pise. Vámoslo poñer aquí, que esta terra é blanda. Ai, que eres, un sapo ou unha sapa? Mira que cousa máis bonita. Bueno, ala, a chupala. Vai vivir a tua vida, anda. Veña. Escapa. Adiós, se libre. Aló vai.